Congalsa xa pode presumir de ser unha fábrica intelixente e sostible. O proxecto Congalsa 4.0 permitiu digitalizar todos os procesos produtivos da empresa mediante a aplicación da máis vanguardista tecnoloxía que repercutiu non só na calidade, senón tamén no incremento de postos de traballo. Este tipo de iniciativas son moi importantes para nós porque impulsan e apoian a innovación sostible, na que creemos firmemente en Congalsa, apoian as novas tecnoloxías e apoian, por tanto, as persoas. Un exemplo clarísimo foi este proxecto de Congalsa 4.0, gracias ao cual conseguimos unha industria máis tecnificada, que consigue ser máis competitiva, podemos medrar gracias a eso e acceder a novos mercados e con máis xente. Despois deste proxecto non só somos mellores, sino que somos moitos máis. Arrancamos no 2019 cunha plantilla de aproximadamente 320 personas, hoxe en día somos 550, non? Este proceso de transición realizouse da man do Centro Tecnolóxico de Telecomunicacións de Galicia, Gradiant, encargado de implementar as tecnoloxías digitais para situar a compañía á cabeza do sector. Somos capaces, gracias a un proxecto como este, de poñer a disposición da empresa e un sector clave en Galicia de tecnoloxías, de novas tecnoloxías digitais, neste caso, que van facer que esta compañía, este sector, sigan a cabeza do seu sector a nivel global. Ademais da iniciativa privada, a transformación digital de Congalsa foi posible grazas á Axencia Galega de Innovación, no marco do programa Fábrica Intelixente e Sostible. Dende a Axencia Galega de Innovación levamos xa anos traballando en apoiar ao tecido productivo e fundamentalmente a industria nese proceso de transformación, unha transformación que non só ten que ver coa digitalización, senón tamén coa sostibilidade. A innovación ten un risco sempre, é inherente ao feito de ter que desenvolver novos procesos, novos produtos, novas tecnoloxías, e ese risco é o que xustifica que o apoio público que poñemos a disposición dende a Axencia Galega de Innovación pois sexa un acompañamento, sexa unha panca para desenvolver eses proxectos que teñen risco. A próxima semana publicarase no DOGA unha nova convocatoria deste programa, dotada con 24 millóns de euros.